Familia, que tal estamos? Un segundiño de nada, antes de todo, un pouco de auga fría. Auga, por certo, con gas, cun pouquiño de burbulla. Imos facer hoxe, burbullas non, pero unha receita que precisa desta auga, por certo, para facer un empanizado, un rebozado, unha témpura que poderíamos chamar, porque hai xente que dirá, non é unha témpura, non é tempura tampouco, para facer uns tacos de bacallao. Tacos de bacallao, imaginade, unhas tortillas espectaculares, de millo. Temos un pouco de bacallao que é unha maravilla. Imos rebozalo, imos facer unha maionesa de cogombriño. A máis un cogombriño que hoxe ten como un toque agridoce, comprámolo así, non o fixemos nós, que tamén se podría facer na casa, vale? Pero bueno, vamos antes de nada a darvos a benvida, como a case sempre, e a dicirvos que vos quededes aí buenaquiño de nada, porque a receita é sinxela, pero sobre todo é sabedora. Sabedora é desta de que podes coller dúas más, pim pam. A máis son pequeniños, con unha boca grande que a miña. Bueno, tirades millas. Mirade, ingredientes para hoxe, para que flipetes na casa e para que a xente cando veña a túa casa tamén flipe, vale? Ti sin facer nada e quedas como un auténtico rajá. Mira, auga con gas. Temos por aquí unha lombarda. Temos por aquí tamén uns cogombriños, neste caso agridoces. Temos un chisquiño de mostaza. Temos tamén por aquí as tortillas, neste caso de millo que vos dixen. Temos por aquí tamén un pouco de ceboliña vermella. Temos un ovo para esa mayonesa que imos facer. Temos lima, temos aguacate para eses toppings. Temos o noso ingrediente principal, pero posiblemente con todo sexa hoxe o principal, o bacallao. Que imos, como vos dixen, a rebozar un pouquiño. Con que? Con fariña de trigo e con fariña de millo a partes iguais xunto con esa auga. Así que quédate aí, porque comezamos. Toma aí, mexicana miña. Como estás? Bons días, Lidia. Bons días. Non son mexicana, pero teño moi boas amigas mexicanas. Bueno, pois entón xa aturei algo. O que pasa é que hoxe fago tacos. Fuma guate, ándele, pero sigo siendo el rei. Bueno, eso... O rei e a raíña. O rei e a raíña do Estachevo. Polo de agora, mirad. E vais un pouco. Mira, escoita. ¿Qué? Non está. A Frida Kahlo, compañía, teñen esas así, eses refrijanchos, esas Fáltame historias. o entrecello. Bueno, mexo, xa sabemos, pero o entrecello non pasa nada. Pero ten como os matices dos sombreiros estes grandes dos mexicanos. Teñen así como moito core, moita historia, como a túa blusa. Claro, que últimamente visto me acorda a receita. Es que eu estou vendo que estás Penso como... en todo. Estás conectada totalmente. Mira, unha cousa que che vou dicir. Vamos facer hoxe tacos de peixe. Que normalmente na casa todo o mundo pensa que o taco de peixe é algo, que sei, como che diría eu, que non se pode facer. Saben que rabean. Ao final é un fish and chips con outra masa, porque non vamos a meter ovo, que de feito quero falar despois con vos un pouco das masas, que diferencias hai nos rebozados, nos tipos de rebozados. Isto ao final é un pouco para gustos e canto queremos que ese rebozado recubra, se a película sexa máis grosa, menos grosa, que enche un pouco, que non enche un pouco, agora falaremos deso. Pero neste caso, parece que estamos sempre afeitos a pensar que taco non é unha comida saludable. Vale? Sí, porque é máis de comida rápida, de xente de fin de semana, de salir como tal, casi parecido a un kebab, pero con tal que se empregas alimentos de boa calidade. Todo depende do que lle botes, non? Se empregas alimentos de boa calidade, eso é unha auténtica maravilla. É como a pizza. Pero non, pero ti colles unha persoa maior e di a pizza, eso está, depende, unha masiña feita, tal, non sei que, metes un boxamón, metes unhas boas verduras. Encántame a de berenxena e cebola, directamente. Sí. E outro día estaba mirando unha receita dunha pizza que chamaban pizza alemá. En plan, meu pai falábame moito dunha especie de pizza que era crocante e encontrei, é certo, ten un nome que non vou a pronunciar hoxe, porque ninda non aprendín, pero é como a Moflatum Hunker, algo así, Bueno, algo parecido, ti non te preocupes. Pero, acordo do meu pai cando chegou da Alemania, despois, falaba comigo das súas tempadas de mozo por ali e intentaba arremedar os alemán, eu partíame de risa. Pareceme dificilísimo o alemán. Admiro moita xente que o fala, porque pareceme dificilísimo. Casi como o japonés. Bueno, mira, entón, o que imos facer? Cólleme esa chima branca que teño por aí, esa tabua, imos manipular un pouquiño ese peixe, imos facer pensando hoxe no tamaño da tortilla, no tamaño deste taco, imos intentar facer tamén cachos pequenos. Adiántame un pouco o bacallao, porfa. Por lo tanto, o que imos facer
se o vedes por aquí, é intentar ver como vai a toda a historia, non? Entón, pensando, como vos dicía, neste tamaño, non queremos que pase moito, imos facer como tacos desta maneira. Mirade, así. Podría facer, eso é. E que quería empezar co peixe para preguntarvos e depois para quitar esta tábua xa, deixala por aí. Teño desespiñado. Podemos empregar calquer peixe, dame absolutamente igual tamén, isto é importante. Pero o bacallau neste punto de sal é un peixe bastante terso, como duriño, con textura, e fai que nese empanizado despois, nese tal, non se nos rompa, pero unha pescada, unha abadexo valería perfectamente. É importante que non teña espiña porque vaise comer as mans. Exactamente. E os fish and cheese, por exemplo, que é unha comida típica inglesa. Moi inglesa, faise con pescada normalmente sempre. Así que, ou con bacallau. Entón, eu creo que é un peixe perfecto para estas historias. Algún dirá, e a pel? A pel pa dentro. Eu a pel como, encántame. De feito, cando fai miña nai con coliflor e tal, e chego, porque faino moitas veces, como sabe que me gusta, e chego, encántame esa pel que queda con ese coláxeno que co que se fai o pil-pil, que xa fixemos aquí, esas historias. Entón, maravilla. Home, por certo, se tedes un taco así de maravilloso, non de teñades medo, pero tede cuidado, hai que facerlle un refiriganchos para que despois non sexa a proteína máis presente tamén co taco, hai que estar acorde co tamaño que vos dicía. Epa, non te me enganches. Eu creo que simplemente con este vai me chegar, Vou facer aquí unha receita como mestura do Atlántico polos dous lados, non? Vale, sí, perfectamente, exactamente. Unha mistura. Vale, despois, escoita, unha das cousas que moitas veces falamos, o bacallau vale pa todo. Para min sí, o que pasa que é un todoterreno totalmente. Eu veixo en consulta que o bacallau é unha especie de peixe que ou te gusta ou non te gusta, que decir, non hai punto medio. Ou non o sabes preparar. Ou o padal... Normalmente a quen lle gusta, gustalle case de todos os xeitos. Ou o padal non madurou. Sabes o que penso moitas veces? Eso vou deixar para outra elaboración. Por que estou dicindo isto? A mí non me gustaba o bacallau. Non me gustaba o bacallau. E agora, non sei, non quero dicir o meu favorito, pero flípame o bacallau. A nosa casa triunfa o bacallau. Pero flípame. E vou facer unha cousa ben interesante. Mira, vou coller un par destas e vou nas deixar aquí para que esa pouca auga que me pode deixar tamén o bacallau que vaya quedando aí, porque despois queremos que este sequiño para o noso rebozado, vale? Así que ímolo ter un anaco aí, así, ben colocadiño nesta cestiña, que ben podría despois presentarse así rebozadiño, e agora imos falar un pouquichiño do bacallau e sobre todo do empanizado. Deixádeme limpar un momento o coitelo e tiramos. Mirade, contábamos un pouco, a ver que pensas ti. Gusta o rebozado, Lidia? Gústame. Gústache. A mí tamén. É unha cousa que, digo cho isto, eu sempre vou afiando un pouco a pregunta, ten un pouco de sentido, porque moita xente fala de que os rebozados como dos hidratos de carbono, como das pastas, que non son saudables. Non, esta etiqueta que queremos poñer absolutamente todo. Pola fritura, porque o rebozado, pode ser unha fariña a que ti queiras. Pode ser de garabanzo. Exacto. Mira, vamos a falar, vale, vamos a fiar por aí e ti vasme comentando. Por exemplo, nós temos típica rebozado andaluz, que lle chaman, non? Non sei como é. É con fariña de garabanzo, punto e acabouse. Andaluz? Sí. Sí, normalmente, de feito, seguramente, históricamente, con esas descendencia árabe e compañía, o garabanzo vai moito contar con esa historia, pero o peixe frito, o pequeno, esas frituras míticas andaluzas que vas pola praia e dices tú, que ben frito o pescado, non o espeto, que é outra cousa, esas xarras... Se levan nos conos así como se fosen flocos de millo. Ese floco de millo é fariña de garabanzo. Emprégana en moitísimos sitios, moito máis que aquí. É todo o mundo. É porque a fritura é mellor, é porque é outra cousa tal. Oi, escoita, pois igual é mellor porque é mellor. Porque para ese tipo de fritura, porque colla de máis temperaturas quentes e non se queima a fariña, hai que facela de contado e de seguido. Pero fai unha película maravillosa e crocante. Sempre fritura andaluza con fariña de garabanzo. Despois temos a romana de toda a vida, esa é ovo e fariña que facía a tua nai, que facía a miña nai, que facía o teu pai, que fai as aboas todas, todo o mundo, vale? Que é a mítica, que se sai a camisiña que se fai con un pouco de ovo e fariña das rabiñas do calamar, dunha luriña, de calquer cousa historia así, ou da pescada mesmo, porque a pescada rebozada, a romana, é máis mítica que mítica. E por eso é a romana? Non sei por que se chama romana, Digo, porque como dicías que o aderezo non é... No, pero un é árabe, que é o de garabanzo. Ese foise, o andaluz, foise. E a romana, non sei por que chaman romana, pero chamanlle romana e leva ovo e fariña, que ese sabe o todo o mundo. O de garabanzo non tanto. Despois empezamos. Botamos un pouco de pan relado ou de panko. Temos o mítico empanizado de sempre para esa milanesa. E depende do produto, podese facer. Pois nós hoxe
Vamos facer unha especie de masa que vai con un pouco de auga que tiña eu, que é unha cousa importante, tiña eu na neveira. E ainda por riba vamos meter tal. Isto ten un truco excepcional. Mirade, o primeiro, ter medidos estes 100 gramos de fariña de millo e fariña de trigo de todo uso, que lle chaman común, normal e de todo, vale? Aquí imos botarlle un chisquiño de sal. E hai moita xente que lle pode botar un pouco de aceite, eu non lle boto para nada nesta historia. Xente que a fai con cervexa, vale? Xente que fai con agua con gas como a min, sempre fría, e vamos saber por que o frío, despois queremos que este moi fría, e esa burbulla vai a tal. Non leva lévedo, porque non queremos que espese moito, non leva ovo, porque non queremos que encamise moito, como esas gabardinas que se fan, que esas típicas nas bodas. Antes nas bodas ibas a calquer boda, e todos os lagostinos iban con a gabardina que era máis rebozado que lagostino. Vale, é unha cousa superimportante pro meu gusto, vale, neste tipo de masas, é que o levar esta cousa tan fría, e imos a facer un truco agora que vos vou ensinar, o contacto co aceite quente vai facer que rapidamente faga cristalice, vale? Por eso do frío, e vou a estar dicindo varias veces o do frío, vale? Entón, agora preguntándoche, mentras eu empezo aquí a afiar un pouco isto, vale? Preguntame, os empanizados, os rebozados, a romana tal, ben, non? Se fritimos ben, se tal, non, como todo non abusable, pero ben, non? Non é cuestión da técnica, non? Como sempre facemos, igual que despois, se queres, tamén falamos de botar salsas ou non botar salsas, non? Depende de que a comida leve salsa, senón que tipo de salsa. Podemos falar do que queiras, que eu sempre aprendo contigo. A fritura exactamente igual, depende dos ingredientes que utilizamos normalmente para o rebozado. O ovo, que problema ten o ovo, non? É que digo eu, a fariña, exactamente. Se a queremos mellorar, podemos empregar unha fariña de garabanzo, unha fariña integral. A fritura, pois depende do aceite que empreguemos. Estamos fritindo en aceite de oliva ou algunha variedade de aceite de oliva, ou estamos fritindo nun aceite de xirasol ou de millo ou outro tipo de aceite. Eso é importante, co que fritimos nós sempre con... Eu, na nosa casa, no Estachevó, sempre con aceite de oliva suave, neste caso para as frituras. Non emprego outro, vale? Pero se que hai tamén un alto oleico, como era iso? O xirasol alto oleico. Eso tamén está ben, non? Dentro dos de xirasol, o xirasol alto oleico é máis económico co aceite de oliva para fritir e parécese máis o perfil graxo do aceite de oliva. Vale, estaríamos falando dese aceite que sería un aceite saudable para tal ou... É mellor para as frituras, sí. É mellor para as frituras. Pero aínda temos un de aceite de oliva máis económico que tamén vai a ser máis interesante. O de bagazo. O de bagazo de oliva, que non está tan distribuído, pero tamén é interesante, cambia bastante o precio con respecto ao aceite de oliva virxe. Porque sí que é certo que o virxe é máis rico en antioxidantes, pero tamén é certo que na cocción, co proceso térmico, pérdese parte deses antioxidantes, non? Vale. Por lo tanto, que non hai tanta diferenza para cociñar, refírome, non para cru, non hai tanta diferenza para cociñar cun oliva refinado que cun oliva virxe. Vale, perfecto. O virxe o imos aproveitar moito mellor para cru. Se podemos empregar o virxe para todo, estupendo, pero entendo que pois aí o prezo cambia moito, pois son dou alternativas. Non virxe, pero si oliva suave, non lle dá tanto sabor, non queima tanto, tal, está ben, podes aproveitar algunha vez, hai que saber que se faz peixe, non sigas facendo peixe nese caso, non fagas carne, polo tema dos sabores, isto xa é rollo de cociña, pero aquí temos unha masa no que me falou 2 minutos de aceites, Lidia, a masa perfecta, mirade, esa textura. E agora o de sempre. Eu teño máis ou menos afinado pois, con que fariña traballo, con que cousa tal, pero nós, se queremos que isto sexa unha cousiña así que cae en fío, que fai esas gotiñas, mirade, isto é o máis importante, vale? Cando vemos isto que empeza a facer esas gotas, cloc, cloc, é unha espesura que nos gusta, vale? Que pasa? Agora isto ten que estar un anaquiño aínda aí. Sígueme un segundiño, ven comigo, David. Vou un momento ao conxelador, porque aquí ven un truco espectacular que Lidia non sabía e ti tampouco. Bueno, igual Lidia sí, que Lidia sabe moito. Un xeo. Ven comigo. Por que vamos facer eso? Conteivos a importancia de que este ben fría esa masa. Vale, pois vamos a botar un xeo aí. Por qué? Primeiro, porque teño esa textura que ainda pode ser un pouco máis suave e tranquila. E sobre todo, porque a fariña agora ten que hidratar un pouco. Con ese líquido, neste caso agua con gas, que lle botamos, vai hidratar un chisquiño. Entonces vai espesar, tende a espesar. Porque precisamos que este como uns 20 minutiños con nós. Que te parece? 20 minutiños de repouso que o que imos a ter para falarte máis eu dun par de cousas e para que isto quede perfectamente. Así que o que fago eu é metelo na neveira xunto con ese xeo e deixalo repousar para de seguido volver e facer 4 cousas. Así que, vente comigo, deixámolo por aí, en un segundiño de nada, nun chisquilichasqui, estamos aquí, de contado, facendo tacos.
Veña, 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 que seguimos con esta loucura. Ole, a masa quedou increíble, rapaces, na casa, ides flipar. Pero ahora non estás rebozando na masa, estás rebozando... No, claro. Mirade, isto que é verdad, porque Lidia sempre afía, porque Lidia pensa tamén como que está na casa para que se entere. Gústame moito últimamente os apuntes. Que estou facendo? Para que pille ben esa masa que acabamos de facer, esa tempura do estachebo, vale? O que facemos é darlle unha pequena camisiña de fariña inicialmente. Con esa pequena camisiña de fariña, que vai pasar? Que vai coller mellor, vai ser como a pegar, vale? Como a pegar esa masiña. Ben, perfecto. Temos isto, dándolle unhas chaparretas, aí, eso é, como facemos sempre. Chaparretiña vai, chaparretiña ben. Veña, fora esa fariña que é simplemente para dar esa camisa, ok? Ben, e agora quero que vexades unha cousa, porque eu vou facendo as primeiras probas. Sempre me gusta que vexades que non hai trampa nin cartón nestas historias, porque se aparece todo así feito, e decir, sí, e comprácholo. Mirade, un dos truquiños, para saber como vai a fariña, é coller unha pingueira, metela aquí, os de arriba, que vexan ben isto, e ver se empeza a flotar ou non e cando flota. Viches como está eso? Eso quere dicir que xa o aceite está para empezar a traballar nel, vale? E como está para empezar a traballar nel, o que facemos nós... antes de que bote fume branco. Eso xa o sabes ti, xa o explicache mil veces, pero volvo a explicar, por favor, porque o fume que fai? Quere dicir que xa está queimado ese aceite, polo tanto xa empeza a ter sustancias perxudiciais para a saúde. Por eso o de non reutilizar sempre o mesmo aceite varias veces. Vale, perfecto, pero a veces, moitas veces, falamos por rutal e non falamos por falar. Vale, é importante que vexamos as cousas porque son, porque un aceite, que xa falamos fai un momentiño, fai uns minutos, un aceite bo, caro, queimalo, abur. E incluso entre tanda e tanda, sabes? Que ás veces, cando estamos quitando, entre tanda en tanda, bota ese fume branco, non? Exactamente. Ata que botamos outra vez. Por eso, pois, separamos do lume, mentres non botemos máis, e volvemos a poñer. Tal cual. E ademais, outra cousa, cando vemos que vai a empezar a fumegar ou algunha historia rara e non queremos que nos fumegue, non queremos que pase esas cousas, vale? Que facemos? Collemos un pouquiño de aceite, cortamos a cocción tamén, vale? A temperatura con iso. Tan sinxelo como a iso, Non outra cousa. Cuidado, cando empezamos a traballar agora cas frituras e as gotiñas de auga, vale? Así que nós separamos as piezas, vale? Esas peciñas todas que poden estar e que empecen aí. Sempre, vos lo digo, e non me vou cansar nunca de dicir estas cousas. Non poñades 50.000 cousas xuntas, vale? Isto empeza a fazer. Por qué? Porque senón, que pasa? Baixa a temperatura de golpe tamén e tampouco frita. E fritir é fritir, vale? Cuidado que pode salpicar un pouco, tal. Mirade isto. Por que unha témpura está ben feita, sabemos que está no seu punto e tal? Primeiro, ten que ser crocante. Segundo, non ten ovo, non é unha orne, non é unha gabardina, non é esa historia rara que temos aí. Ten que verse o produto, a pel do bacallao, mirade, aí, todo, que teña como especie de color e, sobre todo, como granulada. Ves como queda por algún lado, así tal, como esas boliñas que vai facendo? Eso é unha auténtica maravilla. Xa sabemos, nese momento, que esa tempura está funcionando, ben. Aquí... É menos grosa que un rebozado, faise máis liviana. Moito, exactamente. Ben, grazas, máis liviana é a palabra. Non tan pesado, non choupa tanto aceite, gracias a xogar ca temperatura. Nen moi quente, nen moi tal, vale. Nos, seguimos co traballo. Temos estas pequeniñas, vale? Que imos poñer aquí porque imos fritir tamén un pouco, quentar. Nesta, aquí mesmo, nesa tixoliña. Veña, a lume pequeno, que se vai aquecendo un pouco, un chisquiño de aceite de nada, e empezamos a metelas. E, como sempre, nun trapiño para dentro. Eso, un segundo máis, e nós temos que, mentre isto se vai facendo, facer unha maionesa. Unha maionesa das de verdad. E por que digo das de verdad? Porque esta maionesa para min é unha auténtica tolemia. Está riquísima. Vale, pon isto por aquí. Justamente quería comentar o tema das salsas. Por favor. Que moita xente evita salsas ou intenta evitar as salsas. Ben. E pensa que as salsas poden nos axudar a darlles un toque de sabor moi diferente que nos faga desfrutar a comida e aínda por riba podenos aportar un valor nutricional interesante. Ben, grazas, veña, perfecto. Que temos nesta salsa hoxe, Iván? Que temos? Hoxe temos aceite de oliva que vou pregar, un ovo, un pouco de limón, e un pouquichiño de mostaza de nada, cogombros e cebola. Que mal ten. A ver. Cal é o problema? Claro. E, ademais, hai moitas salsas que, ademais, en pouca cantidade, moitísimo sabor. E, por exemplo, podenos, neste caso non, pero noutro tipo de receita, podenos axudar a comer, por exemplo, unhas verduras e desfrutar dunhas verduras fervidas, por exemplo, ou dunha... Os míticos espárragos brancos de toda a vida con esa maionesa, que se pode facer cun pouco de yogur un día, outro día cun pouco de aceite de verdad. O sea, quer dicir,
Claro, temos que diferenciar salsas comerciais que salsas caseiras onde podemos elixir a calidade dos ingredientes. Totalmente. Tampouco temos que rexeitar salsas comerciais para certos usos, por exemplo, a salsa de soia ou un tomate fritido en aceite de oliva, que non é para demonizar. Pero, por exemplo, salsas caseiras interesantes a nivel nutricional, que se che ocorre? Pois, por exemplo, unha salsa de yogur, non? Unha salsa de yogur. Con yogur e limón. Un hummus con un pouco de tahine en plan lixeiro, con un pouco de limón ou con auga, por exemplo. Ou tahine con limón, simplemente. Un tahine con limón que casa perfectamente, exactamente. Unha salsa romesco, con unhas verduriñas asadas, uns froitos secos. É que licuar, o sea, hai moitísimas maneiras de facer sobre todo, darlle sabor, porque falabas, afiache moi ben ao principio de todo, en plan, para que unha salsa? Animada a aportar nutricionalmente falando. Para aderezar. É un aderezo, é o noso aliño. Hoxe, este taco, dígovos que podese comerse en estas salsas, en esta mayonesa, pero asegúrovos que unha mayonesa con esta cebola vermella que lle estamos a botar, e agora uns cogombros que vou a picar e facer a mayonesa que sabedes que fago nun plis-plas, vale? Eso mete medo. Mollas que non ten sentido. Mirade que está collendo xa. Imos a apagar prácticamente este aceite ainda segundo, un segundiño de nada e ainda o meto. Vale, o xusto tempo para coller un cogombro. E o que dicías, sempre empregando aceites de verdad, non? Por exemplo. Bueno, de verdade son todos, non? Bueno, un aceite de boa calidade, ou aguacate, outro tipo de fontes grasas, non ten por que ser aceite. Cru. Podes hacer unha... mira, falache fai un momento, o aguacate tamén fais unha emulsión co aguacate, un chisco de leite ou de yogur, tamén se queres, con aceite mesmo, se valería calquer cousa. Cogombro, un tzatziki, non? Con yogur, o cogombro... Neste caso, o tzatziki, se o queres meter, o aneto, perfecto, se o queres meter, eu meteríao fresco, vale? Non este que chamen curtido agridoce, pero porque ten ese toque. Non, valería eso tamén. Sería ou unha salsa con mango, por exemplo. Un tzatziki a miña maneira. Podemos empregar froitas tamén. É que ben queda, mira como sabes ti tal. Claro, que ti na consulta tamén lle metes a xente na cabeza. Claro, traballar. Claro, a nosa función é instaurar uns hábitos máis saudables desfrutando da comida, porque algo que non se desfruta, que repetimos moitas veces, non se mantén o hábito no tempo. Totalmente de acordo. Non podemos plantexarnos ningún cambio de hábitos que sexa metido con calzador. Pero algo que non che guste... Saberás ti tamén, co tema da actividade física, sucede un pouco igual. Exactamente. Hai actividades que ao mellor son ideais para X cousas, sí, pero se non me gusta, vou facer como se fose un castigo, non o vou manter no tempo, e ao mellor é mellor empezar con outra cousa que me faga máis lúdica, non? Totalmente de acordo. Pois ademais, é o que dis ti. Temos que facer unha cousa que perdure no tempo, non? Cando temos unha cousa que perdure no tempo, quer dicir algo que nos apeteza facer. Porque se non te apetece facer unha cousa, ou faz a caladas como fixen eu de comer cebola cando era un raparigo de todo, comer cebola para que meus pais me compraran unha consola. Como? Eu quería unha consola, vale? Eu quería unha consola. A ver. Eu quería a Atari daquel. A que? A Atari 2600, chamábase. Tiña a Master System 2. Porque teño 44 anos, entendes? Bueno, teño moitos menos. Non moitos menos, pero ti, os xustos, para que non sepas o que é o Atari, a Atari 2600. No, esa non. Había un xogo que eran uns cangrexos, os gráficos eran tan malos que se o ves agora dis, pero que rapaz fixo eso? Vale, pois o rapaz va moito mellor. Eu o que sei é que meu pai dixo, como? Queres unha consola? Queres a Atari? Mira que notas teño, papá, mira que historia, mira que non sei que. Queres? Hai que comer cebola, rapaz, hai que facerse un home, díxome. Que faces un home? O que dixen eu. Un home e unha muller, pero era por meu meso, non era polo tal, pero sí, pero comer cebola. Eu comín cebola 2 semanas, vale? Comprar 2 semanas en cru, con ensalada. E volviches a comer cebola despois? E dicía, que rica está. Como si, volvín agora. Agora, pero 20 anos despois. Que va? Na infancia. Como? Claro. Acabei e dixen, nunca máis como cebola. Para comentar que a comida non é un castigo, nin un medio para un fin, para conseguir un premio, non? Non tes que comer isto para conseguir isto outro. Eso non, mellor non. Cambiamos isto que tiña pouco lume, metémolo xa aquí para que as nosas tostiñas empeces a facer. Mira o que facemos como sempre. Estas primeiras parece que enrolan un pouco porque se deshidratan, sen máis nin menos. Mira, imos facendo así, que se vayan fritindo un pouco, vai sacar un pouco de cor. E agora, que teño a enxundia xa feita ben bonita aí. O que fago, como a case sempre, o que che dixen agora, cólleme unha lima. Mira que rápido imos ir, agora sí, Como fa unha mayonesa? Di, e ti faz a mayonesa? Isto nunca se corta. E como non se che corta a mayonesa? Non o sei, vale? Non me expliques o porqué. Teño un
son un meigallo que teño. Se corta, eso que vou ter un ano de mala sorte, nunca se me cortou. Vale, un chisco de limón, veña, neste caso de lima, porque a tiña aí e vai casar increíblemente ben. De feito, con outro peixe poderíamos aderezar un pouco ese limón tamén despois se queremos, sí. Vale? Vamos a deixar por agora isto por aquí e temos. Déixame ese ovo rápido e correndo, porque ímolo meter aquí. Eso é, para adentro tamén. E agora, como a case sempre, un chisquiño, evidentemente, de sal, mirade como vai a cousa, un puñadiño aí e o noso aceite. Imos mirando nesa tortilla, perfecto, e collemos un chisco de aceite, neste caso o suave que vos dixen. Mirade, un pouco a ollo, como fago sempre. Facemos un pouco así, miramos, para un ovo son casi 200 mililitros, eu collo esta cantidade, vale? Se precisa un pouco máis, un pouco máis. Ten que ser a fío, Iván! Non te preocupes, ti non te preocupes. A nosa tortilla empezándose a tostar aí, maravilloso. Isto aquí, e o que fago, que isto é un truco tamén para moita xente que non saiba, non sei que ten, ou que si ten lecitinas, ou que pectinas, non ten pectinas, pero lecitinas sí que ten. A nosa mostaza fai que isto inda sexa máis difícil que se corte. Mira o que estou a dicir, inda máis difícil. E distra, por qué? Pois non sei, ten unha sustancia aí que pega as moléculas. Serán as lecitinas. Vale, é algo así máis ou menos, vale. E agora chegamos, facemos unha cousa como esta, e mirade, con ese chisco de sal, ese pouco ácido que lle botamos, temos unha mayonesa que vamos a meter despois neses cogombros e vai meter medo. Mira isto. E non sei que pasa, que a tradición sigue. Pero, bueno, tamén... Un minuto, Por que non lle das tempo para que se corte? Quer dicir, o mellor se corta si sigues moito tempo, non? Mira, a mayonesa, se non monta, non monta. Romper unha mayonesa montada ten que vir aquí un huracán, un furacán. Mira disto. Mira disto. Mayonesa montada. Aquí vamos a meter aí. Xa podes coller unha cullera e ir collendo eso. Por qué? Porque eu o que vou facer é acabar cos toppings. Esa tortilliña, quitámola daqui e poñémola, mira que toques guapos, aquí un segundiño. Collemos outro pouco, esta que está rizada non nos gusta, pero imos metendo esta tamén aquí. Eso é. E nós, o que facemos é quedarnos afiando neste aguacate maravilloso, por certo, de grasas saudables e con todo, laminadiño, e unha cousa tan finiña nesta historia, nesta xuliana de lombarda que vai ser tan bonita o noso taco que vai meter medo. Chisquili chasqui, e estamos aquí. Que llevo o cogombro dentro da... Hoxe cociñamos tacos de bacallau con mayonesa de cogombriños. Comezamos cortando o bacallau en anacos para reservar. E mentres facemos a tempura, mesturando nun cunco 100 gramos de fariña, 100 gramos de almidón de millo, un chisco de sal, 240 mililitros de auga con gas ben fría e un xeo, remexendo coa axuda dunhas varillas para deixar repousar na neveira uns 20 minutos. Tras ese tempo, rebozamos o peixe en fariña e na tempura para logo fritir en ben de aceite ata que quede dourado, ao mesmo tempo que quentamos as tortillas nunha tixola. Por outra banda, picamos a cebola morada e os cogombriños para reservar e logo xuntar coa mayonesa que faremos cun ovo, zume de lima, sal, aceite e unha cullerada de mostaza. Así que só queda montar os tacos coa lombarda e o aguacate picado por riba para chamar a familia e que comece a papatoria. Vaya tacos metimos aquí no Estachebó. Tacos de bacallau. Ollo piollo, escoita, ademais, cunha masiña, unha témpura do Estachebó, con almidón de miño, con fariña, con pouco máis, algo de auga con gas. Despois, colles o bacallau, frítelo ben, un pouco de lombarda, unha mayonesa de cogombriños con cebola, echa lima por riba, e temos os tacos do Estachebó. Auriño! Dalle, me cache na mar como tenen que estar.